Xa no caso de Vigo non podo máis que lamentar que o seu alcalde siga con esta estratexia de intentar confundir a cidadanía nunha cuestión que preocupa a veciñanza e que, dende logo, tamén ocupa a Xunta de Galicia. A Xunta traballa para garantir o mellor servicio posible e os feitos así o demostran, dá o mesmo que diga Abel Caballero. A Xunta financiou a depuradora de Vigo con 75 millóns de euros, o abastecemento rural e o Morrazo con 15 millóns de euros, e agora estamos a reparar a presa de Eiras con máis de 2,7 millóns de euros. E no caso desta presa, eu creo que xa por todo o mundo é coñecido, e máis, é que eu convidei ao alcalde a que viñera a visitar as obras e non veu nin o alcalde nin ningún concelleiro. O caso de Eiras é especialmente significativo. A Xustiza sentenciou que era a titularidade da Xunta e está demostrado que a Xunta é a única interesada nun mantemento correcto. Que ocorre? Que o Concello de Vigo pois sí que ten unha competencia, e esa competencia é que pois el manexa as válvulas, e así quedou acreditado na acta na cal estivemos Xunta de Galicia e Concello de Vigo. Manexan as válvulas, non comunicaron a Augas de Galicia o mal estado das válvulas, tiñamos continuos problemas para entrar dentro de a presa, pero nun momento determinado Augas de Galicia entra, fai unha auditoría, detecta que hai unha avería e asumimos a actuación por vía de emerxencia, con eses máis de 2,7 millóns de euros, porque estaba en peligro o abastecemento de preto de 400.000 persoas. Non só era Vigo, sino os concellos de arredor. E mentras a Xunta financia a actuación na cidade, pois o Concello, hai que dicir, que lle debe a Augas de Galicia máis de 6 millóns de euros do cano de mantemento da presa. Vigo non paga o que lle corresponde, pero si lle cobra os concellos que, como Baiona, empregan os encoros. Encoros, ollo, que a auga é de todos. A auga non é dun concello nin ten un límite. O alcalde de Vigo non fixo nada para resolver os problemas de Eiras e agora tamén lle está ocultando a cidadanía de Vigo as pérdidas de auga, que son moitas, e está moi por encima do que permite a lei. Falamos de que chega a un 25% as pérdidas de auga. Isto significa que perde un mes de consumo total por cada 4. Vamos a ver, o mantemento das redes municipais é unha competencia municipal. Eso é do Concello de Vigo. Chama a atención que el non paga, pero si cobra. Nos imos a seguir exercendo as nosas competencias, imos seguir planificando, pero desde logo o que non imos permitir é que se xogue con algo esencial como é a auga potable destinada aos cidadáns, os galegos e as galegas. Que lle diría? Pois que imos seguir apelando á cooperación e á lealdade institucional para traballar todos xuntos cara a un obxectivo, e ese obxectivo é garantizar o mellor dos servicios posibles á cidadanía. Que ocorre? Bueno, pois que o alcalde de Vigo ponse moi nervioso cando dicimos que hai que avanzar cara unha mancomunidade, porque eso supón que se lle cae pois un negocio que el agora ten montado coa auga.